Santiago, que é moitas cousas en todo o mundo, e nos coñecen polo camiño de Santiago, pola catedral e por ser o final de todos os camiños, en deporte, si é algo, sobre todo, é baloncesto. E si é baloncesto, é obra e, polo tanto, o que conseguisteis, efectivamente, como decía o Presi, o que conseguisteis o venres no Sar, toda unha cidade vibrando, e moito máis que unha cidade, dentro, fora, creo que iso é algo moi grande. E, por lo tanto, eu quería, en nome de todos os galegos, agradecelo e poñelo en valor. E, se me permitides, por personificar, por suposto, bueno, en todos os xogadores, en todo o que fai que o equipo se mova, corpo técnico, todos os que traballan no clube día a día para que, bueno, pues, para que sexe esa gran masa social, por suposto, o entrenador, pero creo que se alguén o merece especialmente é o presidente, o cal eu coñezo hai bastantes anos, e vos podo decir que é un tipo bastante duro e rocoso, e non é sinxelo negociar con el, é tamén un gran empresario, e podía estar dedicado a moitas cousas que lle quitan moito tempo, e non sei se dá máis ou menos satisfaccións, pero o obradoiro dos seus amores leva aí moitísimo tempo, as duras e as maduras. E vendo outro día no Sar, como con cada canasta que metía de cada tripla se botaba así para atrás e de repente se daba conta de que non podía exteriorizar tanto, pero non era capaz. Bueno, pois este é Raúl, en corpo e alma, e creo que, felicitando a él, felicito a toda unha cidade, a todo un clube, que o merece, que loitastes durante moito tempo, que pasastes tempos complicados e agora chega o tempo de disfrutar o traballado, de consolidar e de darnos moitísimas alegrías. O ano que ven é ano Xacobeo, o nome de Santiago vai estar no mundo máis que nunca, e se conseguimos que a través do obra estea máis todavía, pois entonces obxectivo conseguido. En baloncesto, en básquet, tamén somos Galicia calidade, espero que na temporada que ven os sesamos especialmente cunha presencia galega potentísima, e vos, o venres, xa o conseguisteis, recollisteis a copa e sodes un orgullo, e, polo tanto, moitísimas gracias, felices vacacións e a volver con moitas forzas para traballar. Noraboa a todos.